Ola, meus pequenos investigadores. Esta é a derradeira semana do preguntoiro da Duca Barrié Vou vos lembrar as cuestións que tedes que resolver. Quen son? Acordadevos, o nome completo. Cal é o meu ano de nacemento e o de falecemento? Na miña época, en España, fun considerado a figura máis relevante da ilustración do noso país. Poderíades explicar o porqué? sería desquén de citar algunhas das miñas obras máis importantes e explicar que temas tratan? Moi ben, comencemos entón. Sempre sostiven que son un cidadán libre da República das Letras e que tiven tamén a ansia de desenganar o vulgo. Fun testemunha dunha gran revolución científica que aconteceu na miña época e considerome un privilexado por poder acceder a eses coñecementos. Por iso, Decidín escribir sobre eses temas, e que a miña obra fose enteramente escrita en castelán. Tiven detractores, por non telo feito en latín, pero dábenme igual. O meu objetivo era atraer o gran público á lectura e espertar neles o interese pola ciencia, ao tempo erradicar falsas crenzas e prácticas populares. A segunda pistiña é máis curta. Consideranme o primeiro ensaísta da literatura española. As miñas obras son consideradas de divulgación científica e foron tan sonadas que se traduciron a diferentes idiomas. Isto é todo, nenos. Como agora xa tedes todas as pezas do quebra-cabeças, podedes resolver as cuestións o máis axiña posible para así conseguir deso tan covizado agasallo, o microscopio, e poder iniciar a vosa prometedora carreira científica. Cuidade vosra parigos. Adeus.